Esta mañana se presentó en la Diputación la 41 edición del Rally de Ourense, una prueba que se disputará los próximos 20 y 21 de junio. Este año habrá algunas novedades en los tramos. Expourense será la sede para los reagrupamientos. El parque cerrado estará en la Plaza Obispo Cesario y el podium y la ceremonia de entrega de premios será en la Plaza Mayor. Esta 41 edición do Rally de Ourense constará técnicamente de cinco treitos cronometrados que os pilotos deberán percorrer dúas veces. Os denominamos Melón, Avión, Beariz. Os segundos, Avión e Beariz, son completamente novos en esta edición. Inda que o de Beariz colle dúas partes do que se eran antes o Beresmo e do que era Avión Boborás. E como non, ao que non renunciamos por ser o recordo que queda nas mentes da xente que nos visita, os tramos de Cañón do Sil e o tramo de San Pedro de Rocas, cun total de 427 km e 196 km de tramos cronometrados, o rally máis longo do Campeonato Nacional. Este año la prueba ourensana se presenta muy atractiva, con Enrique García Ojeda liderando el Campeonato de España de Rallys de Asfalto y el piloto de la escudería ourense Sergio Vallejo en segunda posición. Otros candidatos a vencer en el rally ourensano serán Miguel Fuster, Alberto Evia, Joan Vinges y Luis Monzón. En total serán 92 los vehículos que tomarán parte en esta edición.